María Temo é eh, un conto, oficios e profesións, poemas son. É eh, un libro de poemas infantís arredor das profesións, Concha Blanco, eh, creo que pouco temos que decir dela porque é unha autora galega de literatura infantil e juvenil moi coñecida, pois eh, neste caso o que fai é eh, coller as distintas profesións e arredor delas pois pues, fai un poema. Mira, eh, canteiro, afiador, oleiro, palilleira, labrega, carteira, cesteiro. Antes, se si te fixas, antes de comezar o poema que ela fai, ven sempre un refrán popular ou, bueno, unha expresión popular, algo que fala unha cantiga, mira, fiador na Coruña e obreiros en Pontevedra canteiros, Lugo e terra de nabos en Ourense e paragueiros. Entón, a partir deso, ela fai, pois pues, o obra fiador, o oficio da fiador é oficio lexendario, artesán pintoresco, nómade, e solitario famosos son os de Ourense, Nogueira de Ramuín, a través da literatura algún deles coñecín. A verdade que é moi interesante para que os rapaces eh, coñezan as distintas profesións, pero ao mesmo tempo eh, o ser rimado Eu penso que lle xe é máis fácil tanto de que se lles queden as cousas como de que lles guste. Como poesían. claro que sí, porque é como unha especie de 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 canción. E a poesía que nos costa moito, moito, moito a, a maior parte a, da xente, a, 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 a min moito. pero empezar así desde pequenos. Por eso creo que que é pode... un acerto. Desde logo que é un acerto de de pequenos e que tamén podemos ler nós, eh, sí, María. Sí, sí, sí. Que sí, seguro se que nos ven que nos ve moi ben. Gustánme tamén moito as ilustracións. Son son as ilustracións moi detalladas halladas eh ademais eh moi moi cuidadas e eh moi traballadas, eh, non fa, non falta ningún detalle, detalle. de de, de sí, das de, das profesións e do, dos instrumentos que utilizan, non da. Uh -huh. Uh -huh. Pois se si xa empezamos a ler ou se si non sabemos ler, pode os maiores sempre lle pode podemos os escoitar, mais, eh, Podemos escoitar eh estas bonitas poesías sobre as distintas profesións, así que para, vamos decir para todas as idades, eh oficios e profesións, poemas sons, eh de Concha Blanco, con ilustracións, as ilustracións María son Brén. de María Bren. Non o perdan, eh, para todas as idades.